Bos días, benvidos a este acto de entrega das medallas do Parlamento de Galicia 2021, unha distinción outorgada pola Mesa do Parlamento e que pretende premiar as institucións, persoas físicas ou xurídicas que destaquen por servir a Galicia ou pola súa especial relación co Parlamento galego. O ano pasado non poidemos celebrar este acto porque a Cámara estaba disolta e, ademais, vivíamos un confinamento derivado da primeira vaga da pandemia da COVID. Un ano despois, facémolo con estritas medidas de seguridade, seguindo as recomendacións das autoridades sanitarias. Escollemos este vestíbulo do Parlamento como escenario deste acto por dobre motivo. É un espazo ventilado e aberto e, ademais, un símbolo. Representa a conexión da Cámara Galega co seu pobo. Este ano, a Mesa da Cámara acordou por unanimidade a concesión da súa máxima distinción a Xeración Nós, que era así recoñecer o compromiso galeguista realizado pelos compoñentes deste grupo. Un recoñecemento que chega no ano da celebración do primeiro centenario desta xeración. Co seu traballo divulgativo, os homes da Xeración Nós conseguiron crear o momento histórico máis relevante da conformación da cultura e da identidade galega xunto co rexurdimento. Comezamos este acto de memoria da Xeración Nós con música. Susana Seivane interpreta Foliada do Quinteiro. A actuación terá lugar no Salón de Plenos para manter a distancia social, mas tamén para reivindicar o protagonismo do Poder Legislativo galego cando se cumpren 40 anos da promulgación do Estatuto de Autonomía. Thank you.
Intervenga a continuación a secretaria da mesa do Parlamento, dona Corina Porro Martínez, quen vai ler o acordo polo que se conceden estas medallas. Ten a palabra. Acordo da Mesa do Parlamento de Galicia do 16 de marzo de 2021 de concesión da Medalla do Parlamento de Galicia a Xeración Nós. O 30 de outubro de 1920 ve a luz o primeiro número da revista Nós, ideada, editada e sostida entre 1920 e 1936, por un grupo de intelectuais galeguistas liderados por Antón Losada Diéguez, Vicente Risco, Alfonso Rodríguez Castelao, Arturo Noguerol, Florentino López Cuevillas e Ramón Otero Pedrallo. Círculo que se iría ampliando a un conxunto máis heteroxéneo de colaboradores que participaron neste proxecto nas súas distintas fases ata a súa desaparición en 1936. Personalidades como Xavier Prado Lameiro, Anxi Casal ou Ramón Cabanillas resultan esenciais neste proxecto, ao igual que todas as figuras preto de 200 do denominado segundo círculo que colaboraron na revista ao longo das súas tres etapas: a Ourensá, a Coruñesa e a Compostela. Uns e outros conformaron un conxunto de persoas cosmopolitas, europeístas, cultas e vanguardistas, ás máis fondamente enraizadas na realidade local. Con eles, a denominada Xeración Nós, o galeguismo comenzou unha nova andaina. A experiencia de Nós rematou abruptamente co golpe de Estado de 1936, a Guerra Civil e as dictadura, pero a súa semente, o seu exemplo, permaneceron imperecedoiros da Galicia territorial na emigración. O vixente Estatuto de Autonomía de Galicia, promulgado o 6 de abril de 1981, heredeiro e tamén continuador do truncado Estatuto de 1936, froto de esforzo e o compromiso galeguista inzado pola Xeración Nós. A autonomía política da Galicia actual é, por tanto, tributaria da semente depositada pola Xeración Nós, méritos que a Cámara Galega quere recoñecer coa concesión da Medalla do Parlamento de Galicia 2021. Visto o disposto nos artigos 8 ao 15 do Regulamento das Distincións e Condecoracións do Parlamento de Galicia, a Mesa, por unanimidade, na súa sesión do 16 de marzo de 2021, adopta o seguinte acordo: concederlle a Medalla do Parlamento de Galicia 2021 ao conxunto dos integrantes da Xeración Nós e os seis discípulos, que lle será entregada ás 4 únicas fundacións que a día de hoxe perpetúan a memoria dos persoeiros constituentes da Xeración Nós: Fundación Otero Pedrallo, Fundación Castelao, Fundación Antón Losada Diéguez e Fundación Vicente Risco. Grazas. Escoitamos novamente a Susana Seivane, interpreta 12 días. Thank you.
Galicia está en débeda coa xeración nos, con ese conxunto de persoas cosmopolitas, europeístas, cultas e vanguardistas. Eles plantaron a semente do galeguismo. O vixente Estatuto de Autonomía de Galicia, promulgado tal día como hoxe, pero hai 40 anos, é herdeiro e continuador do truncado Estatuto de 1936, froito do esforzo e do compromiso da xeración nos. Sen dúbida, hoxe somos o que somos, grazas a personalidades como Antón Losada Diéguez, Vicente Risco, Daniel Rodríguez Castelao, Arturo Noguerol, Florentino López Cuevillas, Ramón Otero Pedrallo e moitos outros. Lembramos o seu labor. En outubro do ano 1920, un grupo de intelectuais galeguistas liderados por Antón Losada Diéguez, Vicente Risco, Castelao, Arturo Noguerol, Cuevillas e Otero Pedrallo fundaban a revista Nós, un dos proxectos culturais colectivos máis importantes da historia da literatura galega que acabaría dando nome a toda unha xeración. Ese galeguismo era realmente exemplar, porque éramos un grupo de 30 ou 40 amigos que non queríamos nada, non aspirábamos a nada, non queríamos unha cátedra, non queríamos un destino, non queríamos un puesto de redacción. Todo que, o de todos era, o de cada un era de todos. Non era o entusiasmo dun libro, ou dun artigo, dun ensayo, que teñía Vicente Risco, que teñía Castelao, que teñía dibuixo, pois o participábamos todos. Era unha fraternidade, era unha especie de orden religiosa sin regla. Con Risco como director literario e Castelao como director artístico, comezan a traballar en equipo a prol do estudo, desenvolvemento e dignificación da lingua e da cultura galegas, uns obxectivos que o propio Vicente Risco xa deixaba claros nas primeiras verbas da revista. Hoxe chegou a vida na nosa terra unha xeneración que se deprocatou do seu imperioso deber social de crear en pra sempre a cultura galega. Ende xa máis foi meirande a nosa actividade creadora. Nos ven a recoller todos eses esforzos de integración da patria galega no seu xa rico polimorfismo. Durante os 15 anos de vida da revista, máis de 200 personalidades, entre as que tamén destacaron Xavier Prado, Lameiro, Ángel Casal ou Cabanillas, participaron neste proxecto que apostou decididamente por un discurso artístico, culto, refinado e moderno, en diálogo directo coas correntes innovadoras que naquela época circulaban por Europa. Todo o grupo Nos, o Xeración Nos, supuxo un fito na historia do proceso de normalización da lingua e a cultura de Galicia, non? Eles eran un grupo, como digo, un grupo de intelectuais que confiaba moito no seu pulo creador e no poder transformador da cultura. Identifícanse como galegos e comprométense con esa causa e comprométense con poñer esos servizos justamente de crear cultura galega do seu tempo, con raíces, pero do seu tempo, que poidan pues, cambiar a face da cultura do país para os vindeiros séculos. Os membros da Xeración Nos participaron de forma activa en institucións como a Real Academia Galega ou o Seminario de Estudos Galegos, agrupación que constituiu a principal contribución de Galicia á modernización cultural, pero tamén xogaron un papel importante na política galega. Falar da Xeración Nos é falar do galeguismo moderno que se inicia coas Irmandades da Fala e que culmina coa creación do Partido Galeguista. Yo no soy un político que anda por las tripas de la política en misión de ciudadanía. Soy solo un gallego que ama su tierra, que quiere vivir para ella y que morirá con su nombre en los labios. Y el compromiso político de él está muy bien sellado a dotar a Galicia de un pensamiento político propio, que concretan no Partido Galeguista, que además trabajan inicialmente con distintas opciones. Está el grupo de Coruña, está el grupo de Ourense, está el grupo de Lugo, el grupo de Pontevedra, es decir, está el grupo de Vigo, es decir, hay incluso formaciones políticas diversas que luego van confluyendo en el año 1931 en una única propuesta política que es la del Partido Galeguista, que es quien lidera la reivindicación del Estatuto. O Estatuto do 36 acabou fracasando, pero podemos dicir que foi a semente do vixente Estatuto de Autonomía de Galicia que hoxe cumpre 40 anos. A experiencia de Nos rematou de forma abrupta co golpe de Estado de 1936, a Guerra Civil e a Ditadura, pero o seu legado galeguista perdura 100 anos despois do seu nacemento.
a palabra o presidente do Parlamento de Galicia, don Miguel Santalices, quen vai profundizar no legado da xeración nos. Boas tardes, presidente da Xunta de Galicia, galardoados coa medalla do Parlamento de Galicia, delegado do Goberno, alcalde de Santiago, xeral xefe do mando de apoio, ex-presidente do Parlamento, vicepresidentes, conselleiras e conselleiros da Xunta de Galicia, membros da Mesa do Parlamento, portavoces, deputadas e deputados, fiscal superior de Galicia, valedora do povo, presidenta do Consello da Cultura Galega, reitores das universidades de Santiago e Coruña, autoridades e representacións, señoras e señores. Bo día a todas e todos e moitas grazas por nos acompañaren na entrega da medalla do Parlamento á xeración nos. Saúdo aos espectadores da Televisión de Galicia, aos ointes da Radio Galega e ás persoas que nos siguen en directo a través da emisión web deste acto no que respetamos as indicacións das autoridades sanitarias para frear a COVID-19. Quero que as miñas primeiras palabras sexan de afecto e recoñecemento para todos os profesionais sanitarios e non sanitarios que durante o último ano ofreceron o mellor de sí ata extenuación para garantir a prestación dos servicios esenciais. Traslado unha mensaxe de afecto a todos os enfermos e tamén ás familias que perderon algún ser querido nesta pandemia devastadora, na que por fin semella que comenzamos a ver a luz ao final do túnel. Urxe con todo non baixar a garda. Non baixar a garda, por favor. Dámonos cita para proceder á entrega da medalla do Parlamento de Galicia que nesta edición foi otorgada a xeración nos no seu conxunto, os seus integrantes, discípulos e colaboradores. Sexa a xeración nos, ou grupo nos, como tamén o denominaba don Ricardo Carballo Calero, con esta medalla o Parlamento de Galicia quere recoñecer a semente do cosmopolitismo, europeísmo e vanguarda que uns e outros achegaron á cultura galega sempre ca lingua como bandeira hai agora 100 anos. Refírome ao movemento que tivo como epicentro a revista Nós, concebida un serán de San Xoán en 1920 en Pontevedra e materializada en Ourense con fases posteriores na Coruña e en Santiago, onde o estourido da Guerra Civil impediría publicar o derradeiro número daquela xa no prelo. Dende o Poder Legislativo Galego rendemos tributo á memoria, o exemplo de integridade, coherencia e fidelidade a Galicia e o legado intelectual dos fundadores de Nós, como Antón Losada Diéguez, Vicente Risco, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, Arturo Noguerol, Florentino López Cuevillas e Ramón Otero Pedrallo. E a Xavier Prado Lameiro, Ánxel Casal, Ramón Cabanillas e tantos outros, alrededor de 200, como xa se ten dito, que fixeron posible un proxecto editorial que, visto con perspectiva que nos ofrece o século transcurrido desde a aparición do seu primeiro número, resultou determinante para a posterior configuración de Galicia. Como foran previamente as Irmandades da Fala e como foi despois o Seminario de Estudios Galegos. Uns e outros, desde Nós, espertaron e espallaron a semente galeguista que latía na cerna desta bella Galicia. En palabras de Carlos Casares, en pouco tempo a revista Nós conqueriu o respeto unánime das persoas cultas do país. Parafraseando a Churchill, nunca tan poucos fixeron tanto por tantos. Lembremos que a revista Nós apenas tiraba entre 300 e 500 exemplares, sempre falta de recursos económicos
en un momento no que a tasa de alfabetización bruta en Galicia roldaba o 50%. Políticamente, escribe o profesor Núñez Seixas, Galicia avanzou probablemente moito máis do que os núcleos fundadores das Irmandades da Fala podían imaginar no 1918 ou do que os fundadores da revista Nós podían soñar. Isto foi, gracias en boa parte, o antecedente que supuxo o Estatuto plebiscitado en 1936, que décadas despois facilitaría o acceso á autonomía e brindaría a Galicia como comunidade histórica. Unha Galicia, a actual, con máis oportunidades tamén para as mulleres, que desbordan capacidade e creatividade, como ben nos recorda Susana Seivane, que nos acompaña ca súa banda. Hoxe, 6 de abril, cando se cumplen 40 anos da promulgazón do vixente Estatuto de Autonomía, homenaxear a xeración Nós tórnase unha obriga inexcusable. Cómpre lembrar que a Galicia de 1920 non existía políticamente máis que nos proxectos e ideais dos galeguistas, lembra Núñez Seixas, a quen, por certo, se me permite un inciso, quero recoñecer o seu traballo á fronte do Comité de Expertos que elaborou o informe encargado por decisión deste Parlamento sobre a posibilidade de incorporar o patrimonio público ás Torres de Meirás. Grazas por o seu traballo e parabéns a Galicia enteira polos resultados acadados. Teño para min, e con isto recupero o fío argumental, co Estatuto do 36 non teria sido tal sen a conciencia galeguista espallada por moitos, tamén pola xeración Nós, co propio Castelao representando un papel determinante para lograr rescatar o documento dos arquivos madrileños e presentalo na sesión das Cortes celebrada en Montserrat en febreiro de 1938. Risco e Otero, por referir outros exemplos, empregáronse a fondo nos traballos e na campaña previa ao plebiscito. Aínda que os receptores materiais da medalla do Parlamento sexan as fundacións que perpetúan a memoria de 4 dos fundadores de Nós, Otero Pedrallo, Castelao, Losada Diéguez e Vicente Risco, o galardón vai destinado á totalidade dos integrantes da xeración Nós e aos seus discípulos e colaboradores. Un conxunto extenso e heteroxéneo de galegos, vos e xenerosos, nun tempo infinitamente máis difícil que o actual, foron quen de antepoñer a idea de Galicia a todo o demais. Auténticos héroes, aos que debemos eterna gratitude por un sacrificio que apenas lle foi reconocido en vida. A guerra e a posguerra obrigaron a moitos dos colaboradores de Nós a pagaren un elevado prezo, nalgúns casos coas súas propias vidas. Unha dúcia, como Casal, Noguerol, Díaz Baliño ou Blanco Torres, foron asasinados. Unha veintena, como Castelao, acabaron no exilio. Outros, depurados e condenados ao ostracismo, caso de Otero Pedrallo, mentras tan só algúns puideron refacer a súa vida, como Cunqueiro ou Filgueira, coas limitacións propias daquel tempo oscuro. Fose desde a Galicia territorial, fose na Galicia exterior, uns e outros mantiveron a súa lealdade e o servicio a Galicia e a causa galeguista. Honra e gloria eterna para todos. Saúde e terra. Moitas gracias. Pois imos xa coa entrega das medallas do Parlamento de Galicia 2021, que, como saben, recaen na xeración Nós, no seu conxunto e nos seus discípulos. Entregamos a medalla ás fundacións que manteñen viva a memoria destes persoeiros.
Medalla do Parlamento de Galicia, Fundación Otero Pedrallo. Recolle a medalla na súa representación don Juan Luis Saco Cid, quen a continuación toma a palabra. Señor presidente de Galicia, señor presidente do Parlamento, señoras e señores diputados de Galicia, señor alcalde de Santiago, delegado de Goberno, autoridades, presidentes das fundacións vinculadas á Axeración NOS, e como decía don Ramón, ao comenzar as súas palabras, sempre, miñas donas e meus señores. Cando hoxe nesta casa, sede da representación da vontade política do noso povo, estamos a celebrar un acto no que se homenaxea e se recoñece o traballo e a actitude vital dos homes que hai un século foron quen de construir un relato coherente sobre o noso país e de sinalar o camiño para poñer a Galicia e o seu povo, a súa cultura e o seu territorio no lugar que lles ten que corresponder dentro do concerto dos povos, dándolle un sentido universal ao enxebre e ao que é especificamente noso, emerxen en nós sentimentos diferentes aos que temos que aludir. Un primeiro sentimento de satisfacción, porque un século máis tarde, hoxe, cando o Estatuto de Galicia é unha aventurosa realidade, os actuais representantes lexítimos de Galicia homenaxean e recoñecen a Xeración NOS, o seu traballo para a vertebración do país e a súa loita e participación activa para redactar e promulgar o Estatuto votado e aprobado en 1936, que infelizmente non se pudo aplicar no seu debido tempo. Un segundo sentimento de agradecemento que temos que expresar todos os que estamos mergullados en continuar o camiño por aqueles homes sinalado. Porque os membros da Mesa do Parlamento, coa súa decisión de facer entrega material da distinción a nós, os que levamos con orgullo o nome de eles, supéronlles interpretar a vontade, como é patente no caso de Otero Pedrallo, cando en 1976 morreu, don Ramón deixou un mandado no seu testamento a constitución dun padroado para gobernar o legado material e espiritual que deixaba e facelo tan fructífero como fora posible para destiñalo ao máis axeitado fin que pudieran contribuir á difusión da cultura galega. Dito de outro xeito, en definitiva, o herdeiro era Galicia, a súa cultura, as súas xentes. Eu teño o íntimo convencemento de que se no momento do pasamento de don Ramón Galicia tivera aplicado un estatuto como o que hoxe temos, ou aquel polo que tanto se esforzaron e loitaron eles,
Serían as institucións saídas do Estatuto os que constituirían o padroado e terían a obriga de cumplir as súas disposicións. É un terceiro sentimento de compromiso. Dende que o 22 de decembro de 1977, en que en cumprimento do citado mandato testamentario se constituía a Fundación Otero Pedrallo, mantén esta acceso o faro da galeguidade, cumplindo os fins que os seus estatutos sinalan, entre os que, ademais do mantemento da Casa Museo, biblioteca e fincas que formaban o patrimonio familiar de don Ramón, testigos de moitas xuntanzas, conversas e traballos dos membros da xeración nos, eu quero salientar as actividades que se refiren a espallar e fomentar a memoria e obra de Otero Pedrallo e a promoción e a actuación permanente de todos os ámbitos da cultura galega. Así foi, dende o nacemento, segue a ser na actualidade e mantemos o compromiso de que será sendo no futuro. Conservaremos, pois, na nosa sede, a medalla, tendo en conta estos tres sentimentos de satisfacción, agradecemento e compromiso. Moitas gracias. Saúde eterna. Medalla do Parlamento de Galicia a Fundación Antón Losada Diéguez. Recolle a medalla na súa representación dona Ana Patricia Torres Madureira, quen a continuación fai uso da palabra. Presidenta da Xunta de Galicia, Presidente do Parlamento Galego, vicepresidentes, conselleiros, deputados, compañeros representantes das outras tres fundacións premiadas, demás autoridades e persoas presentes, bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, quero manifestar a inmensa honra que sentimos e o noso profundo agradecemento ao Parlamento de Galicia por este premio ás fundacións NOS, e particularmente á fundación que represento, a de Antón Losada Diéguez, cuxos patrós estamos moi orgullosos deste recoñecemento, incluída a súa filla, dona Mercedes, que hoxe non pode estar aquí, dada a súa avanzada idade. O ano 2020 era o chamado a ser o gran ano nos. Unha pandemia veu a deslucilo, pero moi acertadamente prorrogouse o 2021. Son actos como este de tal prazado valor os que axudan ao recoñecemento desta xeración nos fundamental para a nosa Galicia. Como presidenta da Fundación Antón Losada Diéguez, escritor, pero sobre todo pensador, nacido en Moldes, Bo Borás, quero destacar del como fai así o seu biógrafo Xusta Veramendi, hoxe aquí presente, como esquecido mentor de nos e reivindicar a súa figura. Antón Losada Diéguez foi a persoa que reclutou ao grupo de Ourense, a Vicente Risco, Otero Pedrallo, Cuevillas, entre outros, no galeguismo. Feito esencial, pero que, ademais, a idea de facer a revista nos tamén foi del. Posiblemente a súa morte con 44 anos e non ser moi extensa a súa lista de libros, fixo que de alguna maneira se tivera esquecida a súa figura, sendo parte fundamental e esencial deste movimento. Era a semente o pensamento deste grupo de intelectuais que cambiaron Galicia.
Por iso volvo a agradecer este recoñecemento, porque é un graíño máis de area para o seu recordo e posta en valor. Tamén o foron a celebración do seu centenario en 1984 e xa en 85 a publicación das súas obras completas, a dedicación do Día das Letras Galegas e o comezo do premio que leva o seu nome por parte dos concellos de Boborás, o Carballiño, coa colaboración da Deputación de Ourense e a Xunta de Galicia, ano tras ano. En o 2020, xunto coas fundacións presentes, recibimos o premio Otero Pedrallo. Tamén a exposición Galicia de Nos a Nos, da que somos colaboradores, sendo un bo escaparate para dalos a coñecer. Pero que, ademais, no ano 2010, creouse esta fundación co obxecto da recuperación da súa casa natal, conservada tal como era cando vivía nela, e, sobre todo, a protección e a difusión do seu legado, a súa biblioteca e toda a documentación de gran valía para Galicia, coa colaboración sempre tanto da Deputación de Ourense como da Xunta de Galicia. Sen dúbida alguna, hoxe, os homes desta xeración estarán moi orgullosos desta medalla, cumpríndose, ademais, 40 anos do Estatuto de Autonomía de Galicia. Por iso, non podo rematar máis que dicindo grazas, grazas e moitas grazas. Medalla do Parlamento de Galicia 2021, a Fundación Vicente Risco recolle a medalla na súa representación dona Celia Pereiro Porto, que a continuación vai facer uso da palabra. Bo día. Recibe esta medalla con profunda gratitude e grande honor Vicente Martínez Risco e Agüero. O Vicente Risco, pai de tres fillas e un fillo, que sofriu unha crise cando morreu a primoxénita Carmeliña con tan só 33 meses. O Vicente Risco, teórico do nacionalismo galego, ideólogo e director literario da revista Nós, unha das cousas das que sempre se sentiu máis orgulloso. O Vicente Risco, que no centenario do nacemento de Concepción Arenal, escribiu: «En Galicia as mulleres valen moito máis que os homes. Concepción Arenal foi unha desas avanzadas da muller do porvir que oxalá moi pronto colabore cos homes na dirección dos povos». O Vicente Risco, tratado con admiración como amigo e mestre por Ricardo Carballo Calero nos anos 50, quen xa dixera del que era o filósofo da xeración Nós, a que denominou a xeración Risco, por ser quen mellor sentía a existencia colectiva de todos. O Vicente Risco, que tería preferido ser pintor que escritor, amante das artes e as vangardas, amigo da conversa e aglutinador dos artistiñas. O Vicente Risco, heterodoxo, descubridor de Tagore na Península Ibérica, entroideiro e cheo de sentido do humor. O Vicente Risco, a quen Eduardo Blancoamor lle pediu desde Buenos Aires en 1948 unhas fotografías de exteriores da catedral de nuestro pueblo para a portada da súa novela La catedral y el niño, coa delicada postdata: «Vuelvo a recordarle que no repare en gastos para la obtención y envío de ese material». O Vicente Risco, que presentou en Ourense a Josefina Carabias e Álvaro Cunqueiro nos anos 50. O Vicente Risco, mestre indiscutible da etnografía galega, curioso, amante do saber e interesado por todas as manifestacións vitais da cultura. Como afirmou Xaquín Lorenzo Fernández, o Xocas, con motivo do seu falecemento, e, sobre todo, engadiu, o Vicente Risco cheo de bondade, exento de envexa, desinteresado, amigo fiel, admirable mestre, exemplo permanente de hombría de ben.
Esta medalla é un dos maiores recoñecementos que se poden recibir en Galiza porque outorga a Asamblea do Pobo Galego aquí representado. E máis aínda, cando é por unha unanimidade que recupera o esencial da xeración nos, a unión. Por iso, recibe esta medalla Vicente Risco xunto aos seus irmáns Antón Losada Diéguez, Ramón Otero Pedrallo e Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, da Irmandade dos Bos e Xenerosos. En a súa representación recolle a medalla a fundación que leva o seu nome, polo que queremos dar as grazas ao Parlamento de Galicia a todas as deputadas, deputados e grupos parlamentarios PP, BNG e PSDG-PSOE, e que desexamos dedicar a todas as persoas que cada día viven e traballan en galego, cantan, bailan e debuxan en galego, porque este premio é colectivo, porque honra unha idea que se encarnou con tanta intelixencia e talento como xenerosidade, e porque toda esa xente é a que lle dá sentido a xeración nos e fai que sexa presente e futuro. Saúde e terra. Obrigada. Pois achegámonos xa ao final deste acto que quixo recoñecer o labor dunha xeración que aúna os considerados pais do galeguismo contemporáneo. A xeración nos defendeu uns valores e principios vixentes no momento que nos toca vivir. A dimensión universal da cultura galega, a necesidade de ter unha voz propia no mundo e o carácter aberto e integrador de Galicia. Agora máis ca nunca temos que ser nos. Clausura este acto de entrega das medallas do Parlamento de Galicia, o presidente da Xunta de Galicia. Fáltanos unha medalla. Perdón. Pois sí, que nos quedaba un dos pais do galeguismo sen entregar a súa medalla. Vicente Risco, non nos podemos esquecer del. Castelao, pois non o temos aquí. Medalla do Parlamento de Galicia á Fundación Castelao. Recolle a medalla na súa representación don Carlos Mella Villar. Ten a palabra. Por Dios. Un pequeno sabotaxe a Castelao, pero bueno. Señor Presidente da Xunta, señor Presidente do Parlamento, presidentes das asociacións, das fundacións, autoridades, diputados, amigos todos. Ás veces, hai que coller palabras separadas que parece que queren decir cousas distintas, pero abondan sempre na mesma dirección. Permitidme esta especie de xerolífico para recordarvos a Gaciel, aquel periodista magnífico catalán, que lle decía aos historiadores: deixade de contarme o que pudo ser e non foi para contarme o que foi, o que é, de forma que poida adivinhar o que pode ser. E ao mesmo tempo, parecendo que vi unha cousa distinta, Cunqueiro, con ese falar seu, capaz de interpretar o real acudindo á fantasía, decía: Galicia é un país histórico que ten sempre os pés mollados no río Leteo. E casi o tempo Castelao berraba: e o renego da historia. Non era un exabruto, era simplemente a constatación de unha firmeza identitaria
que se contradecía gravemente coa flaqueza institucional que padecía Galicia naquel entonces. E nesta época de incertidume chega a xeración nos. Mira o país, non lle gusto o que ve, e en troques de deitarse na queixa, dedicas a construir país. E eles solos, con un esforzo tremendo, aislados, consiguen algo inmenso. Galicia deixa de ser un pensamento abstracto para convertirse nunha tarefa a realizar. E fana eles solos. Non teñen axuda. Os grandes poderes, a Iglesia, coa súa confesión en castelán e a súa homilía en castelán e a misa en latín, non axuda o galego. A burguesía foreira, que en outros países foi a placenta do desenvolvemento, do desenrolo e da intelixencia aplicada, en Galicia convertiuse, o dicía Saavedra Fajardo, con fervor de neófita en transmisora de culturas alleas. Deixa de cumplir o seu papel de placenta do desenrolo galego e, acuso mesmo Saavedra, envólvese nos armiños do castelán e fai estudios para olvidar o idioma que ha mamado. É unha das acusacións máis tremendas que se pode facer. Bueno, pois esta xeración, ela sola, consigue un verdadeiro milagro. Consigue que 100 anos despois, nos, os galegos, podamos estar falando de nos, Galicia, unha nación. E isto é o que lle debemos a eles. Moitas gracias. Difícil de entender a xeración nos en a figura de Castelao. Agora sí que chegamos ao final. Clausura este acto de entrega das medallas do Parlamento de Galicia ao presidente da Xunta de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo. Tras a súa intervención, soará o himno galego, estreado, como saben, na emigración e interpretado por Susana Seivane. Grazas a todos pola súa asistencia e pasen un bo día. Coa venia do señor presidente, autoridades, señoras e señores deputados, membros do Goberno de Galicia, galardoados, señoras e señores. O Estatuto de Autonomía, o fogar que a todos nos acolle, é fillo do pobo galego. Esa paternidade que todos os galegos e galegas compartimos foi axudada por un marco democrático axeitado e tamén por un soño traballado arreo, por un fato de precursores. O Estatuto que hoxe conmemoramos é unha feliz consecuencia, en primeiro lugar, do afán popular que se remonta moi atrás no tempo, en segundo lugar, dunha democracia recuperada, e en terceiro lugar, de ideas fecundas, sementadas por galegos, que imaginaron unha Galicia libre e unha Galicia autogobernada. O marco democrático que dá pulo e garante o autogoberno é a Constitución Española de 1978. Foi consustancial a liberdade dos españois co autogoberno dos seus povos. A liberdade será o requisito do autogoberno e o autogoberno condición esencial da liberdade. Sen as autonomías, a democracia española tería nacido incompleta e feble. Sen ese aparato constitucional,
o noso estatuto estaría a expensas de vicisitudes imprevisibles. A diferencia de outros modelos históricos, non nacen os estatutos como concesión ou privilexio, senón que forman unha parte constituinte do Estado democrático. No gran escenario das democracias non aparece unha España con autonomías, senón unha España das autonomías. Agroma un sistema político que certamente descentraliza o poder para facelo máis próximo ao cidadán, pero que, a cambio, incorpora no seu cerne os valores da cooperación, da corresponsabilidade e da lealdade institucional imprescindibles para lograr a súa plenitude e eficacia. Esa consagración constitucional do autogoberno galego ten un precedente 100 anos atrás, que o Parlamento de Galicia, creo, señor presidente, que premia merecidamente. A Fundación Otero Pedrallo, a Fundación Castelao, a Fundación Antón Losa de Diegue e a Fundación Vicente Risco inmortalizan nomes senlleiros da xeración nos, despregando un traballo do que toda Galicia se beneficia. Non é arriscado decir que Galicia non sería o que é hoxe sen o traballo e o esforzo daqueles devanceiros que nos marcaron o camiño. Ilustrativo do talante daquel grupo de pensadores que marcan para sempre o estilo galego de facer política e cultura, son as primeiras verbas do número inaugural da revista Nós, que saiu do prelo para a ledicia de todos e para enseño de moitos, en a que todos eles expresaban o seu galeguismo. Cito: "Os colaboradores de Nós poden ser o que lles pete, individualistas ou socialistas, pasatistas ou futuristas, institucionais ou racionalistas, naturistas ou humanistas, podense pôr en calquera das posicións posibles respecto das catro antinomias da mente contemporánea. Poden ser hasta clásicos, con tal de que poñan por riba de todo o sentimento da terra e de raza, o desexo coleitivo de superación, a orgullosa satisfacción de ser galegos." Velaí un dos fitos inaugurais do galeguismo amplo e diverso que fai de nos un pobo unido no esencial. Dende a súa acta fundacional, a xeración nos preocúpase por proclamar que non exclúe a ninguén, porque non se trata dun club elitista situado no Olimpo, senón de intelectuais cun fondo arraigo popular que acoden o pobo coa modestia necesaria para aprender. O que aprenden é tolerancia e unidade. Por iso non é sorprendente que a xeración nos acolla a persoeiros tan diferentes, e mesmo discrepantes entre sí. Sen embargo, Galicia actúa con eles como unha nai que admite as distintas personalidades e actitudes dos seus fillos. O mesmo sucede con este Parlamento, que sabe acoller e acubillar distintas ideoloxías e distintos xeitos de pensar, facendo da discrepancia un elemento enriquecedor a través do diálogo. É unha mágoa que non todos entendan que se pode sumar dende a diferencia e prefiran borrarse e apostar pola autoexclusión, en vez de tomar exemplo dos persoeiros que hoxe honramos. Todos cabemos dentro dun mesmo soño común que é Galicia. E iso sabía a xeración nos e sábeno a maioría dos galegos hoxe. Non é atrevido a suxerir que a xeración nos operou entón como un incipiente parlamento, no que o máis requintado da intelectualidade galega aprende a acordar e a disentir. Vencellados como estaban os seus compoñentes ás grandes correntes de pensamento europeas, son capaces, porén, de reservar un espazo para a gran tarefa conxunta de engrandecer a nosa terra. En palabras escritas por Alfonso Rodríguez Castelao, todos eles tiñan fe no noso pobo e agardaban que moi logo o noso pobo tibera fe no propio pobo.
Estas medallas, otorgadas polo Parlamento de Galicia, corroboran que ese desexo se cumpriu. A xeración nos elabora no seu muíño ideolóxico ideas motrices que seguen alimentando o autogoberno e que moven en dirección de avance, nunca de retroceso. Están presentes no primeiro Estatuto de Autonomía que foi esnaquizado en 1936, coa Guerra Civil. Están latentes durante a longa noite de pedra laiada por Celso Emilio Ferreiro. Rexorden na transición democrática, demanda galeguistas históricos empeñados en establecer un galeguismo compartido. Se sustancian nese exercicio de diálogo e consenso que foi a Comisión dos 16 e, finalmente se plasman no Estatuto vixente grazas ao labor de políticos galegos, voces xenerosos, que di o noso himno. Son ideas, en fin, que seguen vivas na Galicia que nestes días loita por superar a pandemia e as súas secuelas. Unha vez máis Galicia se atopa ante un gran desafío e unha vez máis está a demostrar que é quen de afrontalo e superalo coa unidade e responsabilidade do seu pobo. Neste tempo, o autogoberno mostrou ser un marco útil, útil para a resolución de problemas inéditos na nosa historia. Foi un marco institucional estable, cando só había inestabilidade. E tamén foron rostros. Os rostros dos traballadores públicos que na sanidade, na educación, en outros moitos servizos da autonomía antepuxeron de novo nós ao eu. Non hai lección máis poderosa nos tempos difíciles que nos toca vivir que o feito de que a acción colectiva ten unha forza inconmensurable. Todos necesitamos de todos. Non hai seguridade individual sin seguridade colectiva. Implícita nos soños das mulleres e dos homes da xeración nos está a Galicia, que é quen de votar democráticamente de acordo coas súas plurais preferencias sin deixar de permanecer unida nas medidas adoptadas contra a COVID-19. Ese nos é un pronome que nos representa a todos. Dentro de Galicia non existe un eles cos que nos separe un muro infranqueable. Galicia non se define por oposición ao distinto. Defínese por agregación de vontades, pola suma de afectos. Señoras e señores, hai 40 anos se promulgaba o Estatuto que hoxe habitamos, froito dunha política constructiva, practicada por políticos constructivos. Cando alguén dubide da capacidade da boa política para cambiar as cousas, digámoslle que a nosa Carta Autonómica é a proba de que nós, os galegos, puidemos facelo. Cando alguén cuestiona a capacidade do autogoberno para resolver problemas reais, para unir as persoas, para tender pontes con outros povos, pidámoslle que se achegue a Galicia e comprobe como soubemos facer da autonomía unha ferramenta de presente, pero tamén de futuro. A historia da autonomía galega é unha carreira de relevos, na que todos os corredores compren a súa misión, e ninguén se aparta nin se apropia dela. A xeración nos cubre unha etapa na que se establecen os principios dun galeguismo tan afable como reivindicativo, que a súa vez inspira o estatuto que conmemoramos e que agora esperamos legar a Galicia dos tempos vindeiros. Farémolo. Farémolo coa axuda de todos e en especial co maxisterio da Fundación Otero Pedrallo, da Fundación Antón Losada Diéguez, da Fundación Vicente Risco e da Fundación Castelao. Farémolo convivindo nesta catedral laica, que é o Estatuto de Autonomía, un monumento galego feito de palabras que nos unen. Máis nada, moitas grazas. Thank you.